Réplica da señora Adán Villamarín. Mire, señor conselleiro, non sei quen falta máis a verdade, si Fenosa ou o Goberno galego. Vostede sabe perfectamente que o que di Fenosa é que non vai haber afectación de servidume e que a propia Lei de Protección de Incendios di o contrario no seu artigo 20 bis e que deixa clarísimamente que é obligatorio que haxa afección de servidume e que non é posible cortar simplemente, como di aquí, as podas que sean necesarias. Non, efectivamente, vai haber unha afección moito maior que a que vostedes din, pero que, ademais, a empresa está facendo chantaxe, está dicindo que vai a paralizar a liña. Está en prensa, revista os dosieres de prensa, e ademais está dicindo que permitirá esta liña aforrar as empresas, e iso tamén xa lle escoitei a algún representante do Partido Popular con vinculación con la LIN. E di exactamente que un 28% na factura eléctrica en termo de potencia e un 35% en termo de enerxía, dependendo do perfil de consumo. Claro, cando fun a mirar por que decía isto Fenosa, sabe vostede? Claro que sabe. Cantas empresas hai no Estado español que podan acollerse a esta reducción de factura? 423. Sabe cantas en Galiza? 8. Fibranor en Lugo, Megasa Narón, Navantia Fene, Navantia Ferrol, Ferroatlántica Coruña, Reganosa Mugaros, Forestal de Atlántico Mugaros e Citroën en Vigo. Estas son as empresas que teñen esos descontos. Dígame vostede, o que me diga o señor Rodríguez, que empresas de la LIN van a poder ter este desconto tal e como aparece no comunicado da empresa recollido despois polos xornais na comarca do Deza. Señor conselleiro, vostedes, para empezar, xa deron unha avaliación medioambiental que permitía talar máis de 400 árbores. Ahora di que van a talar solamente 6 árbores, que non vai haber afección de servidume en Casas Bellas, que está no entorno natural de un monumento natural así catalogado. Vostedes están do lado de Fenosa e tiñan unha oportunidade magnífica aquí, vostede e o seu goberno, para decir se están cos beneficios de 1.200 millóns de euros. Señora Adán. Moitas grazas.